A verdad que para min a nivel persoal foi totalmente un hito, casi por decirlo, histórico, porque na nosa profesión é moi raro que as persoas que están facendo ese programa, esa construción, se achegan a ti a preguntarche que che parece que está ben, que está mal e que che formen. Sempre hai unha distancia moi grande entre as persoas que fan unha aplicación e que fan esa ferramenta de traballo e os que están abaixo traballando a diario. Profesionais na súa categoría, no seu departamento de máis, e que teñen a tecnoloxía como método de traballo, como ferramenta, non? Entonces, hai moitas cousas que non chegan a entender da mesma forma que o entende unha persoa que está dentro da informática. E despois hai outra cousa maior, es que unha persoa que desarrolla unha aplicación, parecelle moi bonito tal, e cando a pon en práctica, os que están traballando din isto non é factible, non é viable, non é resolutivo, non é áxil, entonces que poiderades vir, que poideras achegarvos e que teñamos en moitos casos ese contacto presencial de isto non me gusta, isto non é viable, mira, séntate aquí comigo que isto sí non funciona. É algo para min maravilloso, é a mellor maneira de poder contactar a parte de desarrollo que a parte de profesional de traballo diario e poder ver que hai entre as diferencias e poder melloralas, non? Entonces, nós estamos encantados e eu, dentro da miña concellería, é o mellor que pode haber pasado para que isto vaya adiante, non? E que isto faga un cambio a partir de agora. Sobre todo, vai ser o tema da eficacia. É dicir, e se nota moito nos compañeiros. O problema que tiñamos era unha especie de embudo. Había un departamento que concentraba moitos coñecementos sobre as ferramentas de traballo, pero todos esos departamentos que xiran ao redor non o tiñan. Que podades chegar e que podades formarnos e tamén verás a nosa parte, implica que eles asuman máis parte de traballo. E iso fai que ese embudo desatasque e todo poida traballar con moita máis fluidez. Entonces, para min vai ser a eficacia despois, no momento que empecen a traballar todos ca mesma ferramenta, a entendela e a poder fluir con ela. É verdade que cando cheguei e empecé a implementar cambios a nivel tecnolóxico, todo foi unha contra, non de aquí non veñas, por favor. Pero sí que é verdade que a nivel das súas ferramentas de traballo foi un cambio totalmente distinto. Todo era boa disposición, sí que é verdade que decirlles, bueno, vamos a parar un par de horas para formarnos, era un pouco... Temos un concello no que os traballadores se implican moitísimo, entonces sí que é verdade que esa parada é un problema, non? Un problema de xestión. Pero eso, todos se están implicando e están volcados en coller os novos coñecementos, entender, facer críticas constructivas do que lle parece ben e que lle parece mal, que iso tamén é moi importante. E sí, están moi volcados. O bo que vai ter a veciñanza é que vai ter axilidade nos tempos de resposta. Que a primeira persoa que reciba esa petición ou que teña que ir a ese expediente o poder entender a ferramenta, poder lle dar os máximos datos vai facer que todo fluya moito máis rápido, non? Entonces, a entrega dese permiso, esa licencia, desa necesidade que teña o cidadán vai ser moito máis rápida. Nós que vivimos no lema de que a burocracia é lenta, a administración electrónica que vai a facer é axilizar moitísimo eses tempos. Eu, no meu caso, son unha responsable un pouco figurativa, non? Porque, claro, que leva a maior carga son as miñas dúas compañeiras, non? Elas son as que levan o maior traballo, pero sí que é verdade que, claro, para nós é unha figura moi importante porque nos permite comunicarvos no noso linguaxe o que nos están dicindo os demais. Sí, me puxeches isto aquí, eu teño un ordenador, eu teño que traballar nesta ferramenta, pero eu quero isto, non me estás dando. Entonces, poder ser as persoas que comunicamos cando temos un pouco máis de coñecemento que eles implica unha maior fluidez, non? Entre os compañeiros de Diputación e nós.
Non, eu creo que neste caso os empregados non saben que eles teñen este poder. De feito, é algo no que persistín cando vos chegáchedes, non? En que eles teñen a opción agora de poder dicirvos o que está ben, o que está mal, o que entenden por áxil, o que lles axudaría a traballar mellor. Pero no noso día a día estamos moi acostumados a que cando chamamos a ese departamento de axuda, ese CAO, ese GELDES, que nos digan, sí, lo vamos a tratar. Mayormente nunca se trata, non? Entonces, agora estamos nun momento no que sabemos que para ben ou para mal vamos a recibir unha resposta. Entonces, non estamos acostumados. Entonces é como sí, xa sei como funciona, sí. Vou me queixar, vou decir, non vai a funcionar. En cambio, neste caso, sí está funcionando, non? Entonces, eles non son conscientes no que estamos a traballar, non? Este é o momento, non? Por favor, reclamar esa necesidade que tendes. A nivel de ferramenta de traballo, sí que están implicados, e queren saber, e queren que lle poñamos fácil a nivel tecnolóxico, e porque creo que sí que teñen moi interiorizado que a tecnoloxía e a administración electrónica é un feito e hai que adaptarse sí ou sí. Eso sí que teño moito máis interiorizado. Eu veño cunha carreira na que sempre estuve ao lado da administración pública, conocendo as aplicacións da administración e demais, entonces xa viña un pouco co aje de que hai detrás, non? O que sí que non sabía era que Padrón estaba coa Diputación, entonces foi como, bueno, xa teño un paso máis adiantado, non? Porque non é implementar algo aquí que funcione, senón pedirvos. É moito máis fácil pedir que implementar, non? Entonces, foi un pouco por aí. Ademais foi unha sorpresa para min, non? Sí que é verdad que non estamos digitalizados a nivel de outros concellos, tanto a nivel da administración como a nivel cidadanía. Entonces, hai un traballo importante a nivel digital. A web sigue estando aí coa necesidade de cambiarla, que é algo no que estamos traballando, que a xente poida entrar por sede electrónica e facer agilizar todos estes tempos, non? Tanto de mobilidade como de trámite unha vez que está dentro do concello esa petición ou ese rexistro. Entonces, queríamos traballar nesa parte, non? A parte de digitalizar todo, que sexa moito máis funcional ao cidadán e, neste caso, tamén aos traballadores do concello. Tanto a nivel de concello como despois, a nivel de concello me refiro á entidade, como despois a nivel territorial. Por un lado temos un problema de comunicacións complicado, é dicir, hai moitas compañías, pero despois a cobertura é insuficiente, moitas veces temos problemas para que funcionen as cousas. Bueno, tiñamos un problema tamén a nivel hardware, non? E os equipos estaban moi obsoletos, é dicir, nadie tiña en conta de que hai que ter un bo equipo che fai a cortar tempos, non? Porque se un archivo che tarda un minuto en abrir, pois cun bo equipo tardache 2 segundos. E despois está a formación. A formación, non temos formación a nivel xeral. Cando ti tes a informática como obligación, é moito máis difícil formar a unha persona. Entonces aí é onde temos os maiores problemas, non? Dentro da digitalización do concello. Estamos traballando en varias líneas. Por un lado, poder chegar todo o tema da administración electrónica ao rural, que eles poidan ter un sitio onde poder achegarse, poder formarse e incluso poder ter os medios para facer trámites sin ter que chegarse ao concello. E que poida haber cobertura, que é algo fundamental, non? E ademais aquí temos moitas partes rurais e é unha queixa que estamos tendo moito da cidadanía, non temos internet, non nos chega, non temos a mesma cobertura que ten o pobo, non? Entonces, temos que traballar neso. Creo que todavía non son conscientes e ademais o problema volve a ser o tema da formación, non? Estamos traballando en que teñamos aquí un rexistro de certificado digital
E foi unha sorpresa que veía moita xente que me decía que non sabía que estábamos a falar. Como nadie nos obliga todavía a facelo, non? Como pode ser a mellor si que as empresas, a cidadanía todavía non a utiliza, non? É algo que temos que facer moi visible, que temos que enseñarlle a cidadanía e que temos que formala, non? Para que eles poidan utilizar ese recurso e que aí é onde vexan as vantaxes, non? De utilizar a administración electrónica. Seguramente a nivel de sede electrónica se sigue utilizando moito todavía a instancia xeral e aí utilizar esa opción común para todo, non? Coñezo que máis a xente xoven, non? Que quere facer un trámite urbanístico, quere facer algún tipo de petición que xa nos din, é unha maravilla, entro ali, entrego toda a documentación, non teño que pedir unidade de traballo, non teño que desplazarme, non? Son as opcións que máis se están utilizando neste momento. En Padrón estamos ranchando, pero con todo, porque agora mesmo somos, a nivel concello, mayoritariamente chicas no grupo de goberno. Despois que as responsables somos todas chicas. A nosa informática é unha chica. Cando é o Día da Nena na TIC, cando é o Día da Muller na Ciencia, non? Temos moitas mulleres que formaron parte da historia e que nunca se lle deu valor. O desexo a corto plazo sería que todas as ferramentas de traballo que teñen os meus compañeiros fluyan como eles queren e como eles necesitan, non? Para que a administración electrónica vaya moito máis áxil e iso se repercuta na cidadanía.